Os bons resultados obtidos pola formación laranxa a nivel nacional animan ao candidato boirense a pensar nun futuro con importante presenza de ciudadanos a nivel municipal. Así o explicou Carlos Rodríguez Muñiz no acto de presentación da súa candidatura, no que estivo acompañado por todos os membros que integran a lista. O seu proxecto pasa por mellorar os servizos e favorecer o asentamento de poboación, sobre todo no eido rural, logrando que Boiro supere a barreira dos 20.000 habitantes. Por outra banda, dende Cidadáns fan unha aposta clara por mellorar a transparencia a nivel municipal, criticando así o xeito de facer política do Partido Popular no goberno nos últimos 4 anos. Un goberno que pechou a porta do Concello á cidadanía. Un goberno que se instalou no electoralismo, que se instalou na falla de transparencia e na soberbia. Veciñas, veciños, Boiro está a sofrir o mesmo mal que o noso emblema, a Torre de Goiás. O desinterese, a deixadez, a incapacidade de quen non é capaz de ver o seu potencial e o seu valor. Honestamente, non podemos permitirnos outros 4 anos de parálise e abandono.